E hoxe en Clave Social falamos da Asociación As Berenguelas que, como todas as asociacións, logo dese parón no Nadal, pois moitas entidades reanudan, digamos, as actividades do día a día. Había que parar nas vacacións para pois estar coa familia e agora toca organizar cousas. Nas Berenguelas teñen o máis inmediato, e hoxe por eso falamos con elas, unha charla que vai ter lugar o día 21, o mércores 21 de xaneiro, sobre reumatoloxía con a doutora Susana Romero, unha charla que organiza As Berenguelas, e agora lle vimos preguntar, en este caso o tesoureira, que é Marga Feal, por qué. Marga, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Por qué... Iba a decir, por que organizades unha charla sobre reumatoloxía? Por que fai actividades As Berenguelas? Sodes xente con inquedanzas, non? Sí, bueno, creo que é algo que en Galicia todos de unha maneira ou de outra estamos afectados. Temos a posibilidade de que a doutora Susana Romero, que, bueno, é a presidenta da Sociedade Española de Reumatoloxía, por amistade, porque ela viviu aquí uns anos, incluso foi algo á escola aquí, non lo faga, e daquela estamos encantadas, vamos, creo que é unha cousa que hai que aproveitar, porque de unha maneira ou outra a todos nos afecta. Un tema do reuma que evidentemente non é moco de pavo, e é unha cousa que tarde ou temprano, sobre todo como decías, con este clima nos pode afectar, e que imagino que haberá moitas cousas que a xente pregunte, porque contades con que vaya moita xente interesada, precisamente atraída polo tema, non? Creemos que é un tema moi interesante, esperamos que a xente responda, porque estamos a falar de unha doutora que se dedicou a súa vida a isto e que é unha eminencia no seu campo. Esperamos que a xente o sepa, o entenda, e sí, que teñamos moita xente. O acto terá lugar o mércores que ven ás 6:30 da tarde. Hai que apuntarse ou algo? De entrada non puxemos nada de apuntarse. O aforo do local non é moi grande, pero bueno, creemos que se apunta a xente sería millor, porque así sabríamos pouco máis ou menos que a xente que vamos a contar. Pero de todas maneiras, se hai sitio, nadie vai a quedar fora, o sea que quen este interesado pode vir. Tampouco fai falta en este caso nin que estén relacionados con socias, nin que sean socios, nin que sea home ou sea muller. Está aberto ao público, a todo mundo que queira vir. O local é o local social Amparo Prego Ruibal, en Celas. Sí. Xa digamos que podemos dicir que é a vosa casa casi, non? Sí, de momento, mentras o Concello teña ben, esperemos que sexa por moitos anos, é a nosa casa. Falábamos, Marga, estamos a falar con a tesoureira de As Berenguelas, de que organizades cousas que contades con que seguro vai haber moita xente. Que tal está a respostar normalmente o público, a xente, ás vosas convocatorias nos actos que facedes? Porque este é unha mostra máis das moitas cousas que fai As Berenguelas. Que en xeral a resposta é boa na maior parte das actividades? A ver, a resposta é boa, o sea, contando que é unha asociación de xente maior, bueno, sí, suele participar bastante, facemos outras cousas que charlas que se queres comentoche, que sí que participa a xente. Bueno, non estamos descontentos en ese aspecto. Pero sí que vos gustaría, imagino, polo tono das palabras, que tampouco vos importa se anima máis xente a participar máis. Mellor, falabas un poquinho de que sodes unha asociación de xente maior ou con xente maior, porque non é o mismo. De xente maior implica que é para xente maior, pero vos tendes unha vocación de si ven xente nova, estupendo. De feito, tendes na directiva xente nova, non? Efectivamente, temos na directiva xente nova, a nosa secretaria ten 26 anos, agora últimamente apuntáronse unhas meniñas de 10, 8 anos que estamos encantadas con elas,
que de alguna maneira, aunque as actividades non son dirixidas ao público infantil, pois intentamos que participen, está aberto canto máis xente nova mellor. O que pasa que tamén entendemos que hai unhas edades que a xente está dedicada a outras cousas, como é os seus traballos, a crianza de nenos, que non poden participar, digamos, nin nas directivas, nin facer actividades, pero, bueno, non é para xente maior, é unha... as mulleres somos, desde que nacemos hasta que morremos, é para todas as mulleres rurais. Eso temos comentado moitas veces, pues tanto coa directiva actual como ca anteriores, sobre a vocación das berenguelas, a Asociación de Mulleres Rurais ao servicio de todas as mulleres, non? Sí, esa é realmente o que quere a asociación, estar ao servicio de todas as mulleres, te digo, de calquera edad, e poder facer cousas nas que participen mulleres de calquera edad. Bueno, e dentro desas actividades que antes decías, bueno, se queres contanos un pouquiño, porque esta, como decía, esta é a punta de lanza, é a actividade máis inmediata, non sei se é a primeira, se pode decir, oficialmente do ano, non? Sí, é a primeira do ano, porque despois do día 29 que facemos unha xuntanza para xuntarnos todas e tomar un pinchiño, bueno, para acabar o ano. Esta é a primeira actividade que, bueno, temos un club de lectura que tamén xa está en marcha. Despois, o día 28 nos solemos, perdón que me meto así, solemos as actividades prográmanse de unha maneira trimestral, digamos. Daquela po 28 do día de febreiro temos unha foliada solidaria a favor do equipo Nómada, que é unha organización sanitaria que se dedica a operar a persoas vulnerables en África, sobre todo. A ver, aí tamén esta actividade facémola en outra capeña de aquí de Celas. Esta actividade sí que sería tamén importante que a xente participara. Bueno, despois, se queres, temos andainas, porque temos unhas andainas que, conocendo o noso concello, que xa fixemos algunha, houve bastante participación, en esa poden participar, xa che digo, desde nenos de 3 anos, nenas de 3 anos hasta de 80 e moitos van. Xa che falei do club de lectura, temos un taller de creatividade, temos programada tamén unha excursión para celebrar en marzo, o Día da Muller. Despois hai habitualmente presentación de libros. Eso é máis ou menos a actividade da asociación. Unha asociación de mulleres do rural que demostran que teñen moitísimas inquedanzas que poden ser, como decía Marga, pois tanto para a xente do rural como para a xente urbana, pero que no rural tamén pois hai toda esa ganas de facer cousas e interese por moitos temas. Precisamente falábamos antes da entrevista, falaba con Marga, falábamos da renovación, non? E de o relevo con pois a secretaria que tendes, que é unha xente moi nova, que falábamos con ela e coa presidenta no marco dese Día da Muller Rural, que é outra das, quizáis, das referencias que tendes cada ano, non? Un pouquiño a punta de lanza para que para sair un pouquiño da vosa zona habitual, porque é un evento do Día da Muller Rural que acada bueno, pues moita información e moita divulgación, e aí tamén saídes á flote, é dicir, vos poñeden no mapa polo menos unha vez ao ano, non? As berenguelas. Claro, digamos que ese é o noso día. Intentamos facer algo que, o sea, que se vexa que a muller rural tamén estamos aquí, e tamén necesitamos facer cousas, porque é moi fácil para a xente que vive en outros ámbitos que non é o rural, pois ter actividades, pero a nós sí que nos resulta o mellor un pouco difícil que se acorden de nós, e intentamos con ese día decir, aquí estamos nós.
Falábamos, Marga, antes de resposta do público, como estamos a resposta social? Tendes o número de socias que vos gusta, vos gustaría ter máis? É difícil captar, iba a decir clientas non, pero captar adeptas, captar socias? Pois mira, cada vez que se fai un evento, suelen algunhas, sabes, dicir, vou a facer socia. Estamos alrededor das 100 socias. É verdad que non é unha cantidad aí moi grande, pero imagínate que se participaran as 100 socias en todo o que facemos, Sí. pois estaría moi ben. E aparte, sí que notamos desde que estamos na directiva que eso, que cada vez que hai un evento que lles importa, que sí que, pois ao millón anótanse 3 ou 4 socios máis. E eso, para nós tamén é moi importante, porque cada vez que se fai unha socia, pois é como decirche, pois non o estás facendo tan mal. É un pasiño adiante, evidentemente. Comentábamos con Marga ao principio que na directiva acabades de chegar, non, porque xa case cumpridos un ano, creo que en abril. Non sei que balanzo facedes dese primeiro ano de traballo. Bueno, a ver, realmente deixáronlo moi fácil a directiva anterior, que estuvo moitos anos, e daquela non foi difícil, é seguir o camiño que elas marcaron, que, bueno, elas sí que son as verdadeiras, porque levaban 9 anos algunha na directiva, e nós o que facemos é un pouco seguir o camiño que elas nos marcaron. Como todo, tens que dedicar un tempo, pero, bueno, pola miña parte, creo que pola das miñas compañeiras, moi positivo. Bueno, pois con esa mensaxe de que as berenguelas están abertas a toda a xente que se queira apuntar, como hai que facer para contactar con vos? Hai un correo bueno, para empezar, nós estamos no local social todos os luns de 5 a 7. E despois hai un correo, pero se poden poñer en contacto, e un número de teléfono. Pero xa te digo, a maioría da xente faino cando hai algún evento, veñen o evento e din, eu tamén me quero facer socia, fanse socias. Non hai que rellenar un formulario para saber, tratamos con ese formulario, saber un pouco o que a xente quere, porque efectivamente, como hai xente de moitas edades, non a todo o mundo lle interesa o mismo. E intentamos facer actividades un pouco que teñan interés para todas as socias. Bueno, pois con, neste caso, Marga Feal, a tesoureira, a muller dos cartos, como decía eu de broma así ao principio, de As Berenguelas, que teñen pois ese primeiro acto do ano, o primeiro de moitos, esa charla sobre rematoloxía no local social Amparo Prego, o mércores 21 ás 6:30 da tarde, coa doutora Susana Romero, unha referencia neste ámbito sanitario. As Berenguelas sempre inquedas, sempre con cousas que aportar sobre todo as mulleres, pero tamén a sociedade en xeral, que van a seguir en este 2026 por ese camiño. Marga, moitísimas grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Gracias a vos por dar visibilidade á asociación. Moitas gracias. Un saúdo. Un saúdo.